Cando vos me digades e a técnica o permita. Sí, podemos. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta xa habitual roda de prensa do venres, na que pechamos unha semana máis de traballo no Parlamento Galego, semana na que celebramos unha sesión plenaria na que, a modo de resumo, pois quixera recordar que aprobamos dúas proposicións non de lei do Grupo Popular. Unha primeira demandando ao Goberno de España o traspaso das competencias exclusivas en materia de autorizacións iniciais de traballo das persoas migrantes, unha nova solicitude de traspaso coa que queremos mellorar cuestións que consideramos importantes para avanzar no autogoberno do noso país e que redundarán en beneficios para todos os galegos, sobre todo para os que chegan a Galicia coa ilusión de comenzar unha nova etapa social, laboral, persoal nesta terra. Unha solicitude de traspaso que se ven a sumar as que xa están enriba da mesa do Goberno de Pedro Sánchez. Fago un breve recordatorio. A transferencia a Galicia das competencias dos servicios de meteoroloxía e estudios oceanográficos, materias que se van recoller, por certo, na futura Lei do Clima de Galicia. O traspaso de recursos humanos, materiais e económicos precisos para asumir a xestión dos aeródromos e heliportos galegos que non sexan de interés xeral do Estado. E, como non quero esquecerme da transferencia da AP9 que, logo de 53 prórrogas no Congreso ao prazo de presentación de enmendas, o Goberno de Pedro Sánchez está a paralizar e boicotear para non atender unha demanda que, recordo, saiu de maneira unánime aprobada por este Parlamento de Galicia. Nesa sesión plenaria tamén aprobamos unha segunda iniciativa, non menos importantes, encamiñada a mellorar o estado actual do tramo internacional do río Miño, que presenta graves problemas que se teñen cronificado nos últimos anos pola desidia do Goberno central, que nin fai nada por arranxalos, nin deixa facer, nin a Xunta, nin aos concellos afectados. É urxente que o Goberno de Pedro Sánchez actúe dunha vez do Miño e, entre outras cuestións, avalíe o cumprimento do caudal ecolóxico, desenvolva un plan de loita contra as especies invasoras que asolagan a flora e a fauna autóctona, que promova unha dragaxe sostible e controlada que armonice as normativas para facilitar a xestión da biomasa que invade as marxes do río, que reforce a inspección de embarcacións de pasaxeiros e, sobre todo, que se sente a falar cos concellos, porque son os que mellor coñecen a situación do río Miño e as medidas máis urxentes que se deben abordar para conservar a súa biodiversidade. Pechamos hoxe unha semana de traballo parlamentario na que coñecemos, por certo, que a Xunta iniciou os traballos para a elaboración dos orzamentos do vindeiro ano 2026. Un anuncio que para os galegos forma xa parte da habitualidade, da normalidade, algo absolutamente cotidiano, pero que ten a súa importancia se miramos cara fora da nosa comunidade, máis que en concreto cara ao Goberno central, que compre recordar leva coas súas contas prorrogadas dende o ano 2023 e o que é aínda peor, sen perspectiva de conseguir sacar adiante uns orzamentos no que resta de legislatura. Algo que debera ser inasumible para un goberno que pretende levar adiante un mínimo proxecto político, se que ten algún que non sexa o de compracer todas as demandas dos seus aliados independentistas. Pero que, sorprendentemente, cada día nos anuncia sen rubor algunhas novas axudas, algúns novos investimentos, pero iso sí, sen concretar de onde vai sacar os cartos para financiar esas promesas, porque o único que lles preocupa é aprobar amnistías para lavar a imaxe dos seus socios independentistas e intentar tapar os innumerables casos de corrupción, os escándalos de puteros que inundan a sede do PSOE e que salpican o goberno do señor Sánchez. Fronte a isto, Galicia continuará un ano máis e xa van 17 anos consecutivos, non me cansarei de repetilo, 17 anos consecutivos pola senda da estabilidade e da confianza, tramitando uns orzamentos coa regularidade que marcan as normas para que estean a disposición do Goberno o vindeiro 1 de xaneiro de 2026. Unhas contas coas que o Goberno de Alfonso Rueda seguirá avanzando no cumprimento dos compromisos que asumimos no programa electoral co que concurriu ás eleccións autonómicas, favorecendo o desenvolvemento industrial para mellorar o crecemento da economía galega e xerar emprego de calidade.
impulsando novos investimentos para a transformación e modernización da nosa sanidade e a educación, garantindo a igualdade de oportunidades, a calidade de vida dos galegos e a atención ás persoas máis vulnerables. Dando novos pasos no seu plan de vivenda, incrementando a oferta pública e protexida ao tempo que se facilita o acceso a un fogar digno e accesible, sobre todo para a nosa mocidade. Reforzando as políticas activas de emprego e a formación profesional, así como o retorno do talento para atender a demanda existente nos nosos sectores produtivos e tamén poñendo especial énfase no impulso do sector turístico coa vista posta na vindeira celebración do Xacomeo 2027. Lamentablemente, como decía anteriormente, o Goberno galego terá que afrontar a elaboración da tramitación dos orzamentos cara ao 2026 sen a necesaria información do Goberno central sobre os recursos que vai traspasar a Galicia a modo de financiamento autonómico, así como as posibles entregas á conta. Cuestión sobre as que non temos esperanza algunha de que se nos faga chegar, tendo en conta que o Goberno do señor Sánchez funciona cuns orzamentos da pasada legislatura. E, ademais, está a retrasar as comunidades a chegada das entregas á conta. Lembrar que non hai moitos días que o Goberno central procedeu á actualización das entregas á conta correspondentes aos orzamentos de 2025. 127 millóns de euros cada mes, é dicir, máis de 1.530 millóns de euros ao ano. Recurso que as comunidades aínda non recibiron e que no caso de Galicia xa supoñen un custo financeiro de 6,5 millóns de euros que irá aumentando ata que o Goberno central regularice esta situación. En definitiva, uns orzamentos para que Galicia continúe na senda da estabilidade, mantendo ese estilo propio que nos caracteriza e do que goza esta comunidade dende que está gobernada polo Partido Popular de Galicia, que nos permite medrar máis que a media estatal, un 2,8% interanual neste primeiro trimestre do ano, fronte a 2,4% de España, cunha taxa de paro, segundo a última EPA, do 8,8%, 3 puntos menos que a media estatal, e coa taxa de pobreza infantil máis baixa de toda España, o 13,5% fronte a unha media nacional do 29,2%, máis do dobre da media galega. Unha estabilidade da que felizmente disfrutamos en Galicia fronte ao caos e a incerteza que se vive a nivel estatal, que dificulta a elaboración e a aprobación duns orzamentos e que dificulta tamén a incorporación das medidas necesarias para impulsar as reformas imprescindibles que garantan a consolidación fiscal e a estabilidade institucional. Nun momento no que Galicia dá un paso máis na súa senda de sostibilidade política e social coa tramitación dos orzamentos do 26, resulta incomprensible que o BNG continúe coa súa teima de solicitar un concerto económico para Galicia. Unha proposta rexeitada pola práctica totalidade dos expertos en financiamento autonómico que pasaron pola Comisión de Estudos realizada neste Parlamento galego e por entidades do prestixio do Foro Económico de Galicia ou da propia FEDEA, pero que os nacionalistas galegos continúan a defender, co único respaldo dun licenciado en Económicas e con carné do Bloque Nacionalista Galego. Resulta moi demagóxico afirmar que España nos rouba, segundo afirma o BNG, 5.000 millóns de euros ao ano, sen ter en conta todos os servicios dos que gozamos os galegos e que son financiados polo Goberno central. Falamos, entre outras cuestións, da defensa nacional, da seguridade cidadá, da construción e mantemento de infraestructuras, a posta en marcha de iniciativas estratégicas e necesarias en materia de industria e enerxía ou de I+D+I, as transferencias aos concellos ou da propia Unión Europea, ou do custo que supón o mantemento da seguridade social e das mutuas de funcionarios para o financiamento das pensións, que son, creo, algo fundamental para milleiros de familias galegas. O que realmente suporía un concerto económico para Galicia, como ben recollen os informes elaborados polos expertos na materia, sería unha perda de entre 2.128 e 2.646 millóns de euros de financiamento para a nosa comunidade. 2.000 millóns de euros menos cada ano. En función dese cálculo se fai dun ou outro xeito contando o PIB ou a poboación existente en Galicia. Pero dende o PPDG e o Goberno da Xunta de Galicia
non estamos dispostos a que os galegos perdan un só euro polo simple feito de compracer as ansias soberanistas e independentistas da señora Pontón. Porque o que Galicia realmente necesita é unha reforma urxente do sistema de financiamento autonómico que contemple o custo real de prestación dos servicios públicos e que compense adecuadamente os factores que encarecen a prestación deses servicios en Galicia, factores como o avellentamento ou a dispersión da poboación que temos na comunidade galega. Algo que seguiremos demandando ata que dende o Goberno central se teña ben atendernos coa convicción, iso sí, de que esta reforma xa non será posible ata que España estea dirixida por unha persoa perfectamente coñecedora das necesidades das comunidades autónomas e que non é outra que Alberto Núñez Feijóo. Non quería tampouco poñer fin a esta rolda de prensa sen facer unha mención especial á celebración no día de hoxe do 10º aniversario da posta en marcha do Hospital Público Álvaro Cunqueiro, en Vigo, o grande Hospital Público de Vigo, unha obra que non só como veciño da comarca viguesa, senón tamén como galego, me enche de satisfacción ao haber cumprido o obxectivo de dotar a esta área sanitaria dun hospital público que hoxe xa é referencia a nivel nacional e internacional. E relacionado tamén, por certo, coa cidade de Vigo, tamén me ides permitir unha aclaración sobre a sorprendente situación que se está a vivir coas festas populares nesta cidade. Unha vez que coñecemos a suspensión, xa veremos se solucionada ou non, das festas de colla, e tamén o perigo en que están as de Bouzas pola parálise na tramitación das solicitudes que se está a producir no Concello de Vigo, que non atende as solicitudes dos empresarios das feiras e que non resposta tampouco coa antelación suficiente aos responsables das comisións de festa. E como non podía ser de outra forma, pois o alcalde de Vigo pretende botarlle a culpa a outro, en este caso, escudarse na existencia dunha nova lei galega que este Parlamento galego, por certo, non ten tramitado e da que non temos coñecemento. Eu non sei se o alcalde se refire ao decreto pola Xunta para facilitar a aplicación dunha lei que si aprobou este Parlamento no ano 2017 e que teño que recordarlle que esta norma, nin a lei nin o decreto, supuxo problema algún para a celebración das festas nas parroquias de Vigo ata o momento, e que a instalación das atraccións que axudan a sufragar estas celebracións tampouco se viu estocalizada por esa lei ata o de agora. Como tampouco foi ningún impedimento, por certo, para que esas instalacións formasen parte do Nadal vigués, por certo, incluída algunha das instalacións ás que agora se lles nega o permiso. Resulta francamente sorprendente. De igual maneira que resulta sorprendente que esta normativa se aplique con total normalidade en 312 dos 313 concellos galegos e que únicamente cause problemas en Vigo. O que creo que acredita, fora de calquera dúbida, que non é un problema de normativa, senón de xestión eficaz e eficiente do Concello de Vigo, que debe velar máis por prestar todo o apoio posible á celebración das festas populares e ao esforzo que fan, por certo, as comisións de festas para sacalas adiantes en troques de buscar e imaxinar os culpables da súa nefasta xestión para que os veciños das súas parroquias poidan celebrar as festas que en algún caso xa teñen 100 anos e que en eses 100 anos coa única excepción da pandemia se celebraron con total normalidade. Así que desexarles a mellor das sortes, esperar que se poidan solventar esos problemas e que o Concello de Vigo poida empezar a garantizar a celebración desas festas en condicións de total seguridade como están a facer os outros 312 concellos galegos. E pola miña banda, nada máis, póñome a vosa disposición por si queredes algunha aclaración sobre estes temas ou formular cualquera outra pregunta sobre outro distinto. Me sorprende a contundencia, sobre todo tendo en conta que ven dunha ministra que non é a que lle corresponde tomar esa decisión. Entonces, a mí me sorprende moitísimo, e eu digo de verdad, que en procedementos que se supoñen que son de concurrencia pública, en as que se teñen que avaliar as distintas propostas antes de tomar as decisións,
haxa ministras, como a señora Gesen ou antes a ministra, bueno, a vicepresidenta tamén, a señora Díaz, que xa garanten, antes de que se presenten as solicitudes, que non van ter axudas. Eu creo que amosa claramente o que está pasando na tramitación dos fondos europeos. Concedidos en algunhas comunidades e algúns proxectos antes de facer calquer tipo de avaliación do proxecto e comprometidos públicamente por destacados membros do Goberno e, en cambio, negados a Galicia de maneira recurrente a pesares de que se fan avaliacións ambientais rigurosas e de que contan con todos os informes técnicos positivos. Creo que isto debería chamar a unha reflexión profunda sobre a imprudencia de determinados membros do Goberno e, sobre todo, do sectarismo co que parece que se están tramitando algunhas desas axudas europeas. Eu espero que reflexionen e agardo que, dende o Ministerio de Industria, se teña un maior rigor do que se ten amosado polo agora dende outros ministerios. Algunha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos miramos na vindeira semana.